unha man, e polo tanto é un gusto poder contar con el unha vez máis, e sobre todo esta vez, non? Esta vez porque o apelido dio todo. Imos a celebrar o Día das Letras, imos a falar de Florencio Delgado Gurriarán, e xustamente quen vai falar é Ricardo Gurriarán, e con este apelido non queda máis remedio que pensar que son familia, como así é, non é Ricardo, é sobriño. Bueno, pois Ricardo é xustamente a persona que ten que estar aquí. Non había ninguén mellor, nin a ides a topar, porque xustamente el, tal como aparece no título da conferencia, é o primeiro autor dunha biografía sobre o autor ao que se dedican as letras galegas. Fixoa en 1999 e levaba o título de Florencio Delgado Gurriarán, vida e obra dun poeta valdeorrés, republicano e galeguista. Estaba publicado por Edicións do Castro, e xa vedes que non é unha obra que se faga justamente para as letras, cando xa sabemos quen é o autor ao que se lle van a dedicar as letras, senón que é unha obra que se fai con moita anticipación. Por lo tanto, creo que está ben recoñecer ese traballo feito nun momento determinado no que non se contaba con que eso pudera suceder, non? A parte justamente de que é o autor desa obra, neste momento el ten un proxecto expositivo que é a mostra Florencio Delgado Gurriarán Bebedeira de Ensoños, está comisariada por el e que se vai a mover por Galicia. A parte diso, ten o roteiro Florencio Delgado Gurriarán, que acaban de realizar xa aí 15 días ou por aí por primeira vez, non? Pero que a xente que se desprace a Valdeorras poderá facer seguindo un pouco o que é a vida e a obra do poeta, non? A ver, falar de Ricardo para moitos de nós é acordarnos de cando era o profesor de Educación Física do Instituto Xelmire Zun, non? É así, pero aparte diso todos sabemos do seu segundo traballo, da súa segunda vocación e desa labor tan impresionante que el ten feito a partir do momento en que fai historia, cando se especializa en historia contemporánea, cando realizan a tese, a investigación científica en Galicia 1900-1940, institucións, redes formativas e carreiras académicas, a ruptura da Guerra Civil. Creo que unha das charlas que deras aquí no Ateneo fora sobre ese tema, e eu creo que nos abreu un pouco a cabeza a toda a xente que che escoitamos, non? Que non coñecíamos todo ata onde chegara a Universidade de Santiago antes da guerra e como caeu en redondo a partir dese momento, non? A parte diso, entre as súas liñas de investigación está Valdeorras, justamente os seus ilustres, está todo o tema da Universidade de Santiago, a parte do que dixen antes máis aspectos, están os movimentos estudiantís e o asociacionismo cultural, porque el tamén foi o comisario da exposición, unha exposición que houve aí en Fonseca e que todos lembraremos, Inmunda Escoria, Universidade Franquista e as mobilizacións estudiantís en Compostela, 1939-1968, que tamén se publicou un libro a raíz dela, ou aquela outra de Un canto e unha luna noite, asociacionismo cultural en Galicia. Por lo tanto, esas son as súas líneas, pero a mí non quero que empece a falar de Florencio Delgado Gurriarán sin recordar algo que a mí me parece que tamén moi importante, non? Que tamén é destas cousas que te vas enterando ao longo da vida, sobre todo as persoas que non tivemos o gusto nin de estudar galego na carreira, nin de estudar historia de Galicia na carreira. E entón encontrámonos con que ele é fillo de Gonzalo Gurriarán Gurriarán, que foi un dos traballos que el tamén ten publicados, que este home era compañeiro de García Lorca, de Juan Negrín na residencia de estudiantes en Madrid, e que é un gran investigador e un gran médico, e que justamente por esas razóns, el despois de ter participado en estadías no estranxeiro, que a Junta de Ampliación de Estudios, e de recibir premios, pois justamente cando cando está o golpe de Estado, justamente este home é retirado da investigación e é castigado sin poder exercer na sanidade pública. Pois todas as cousas teñen un porqué, non? Todos os contextos teñen o seu sentido e, polo tanto, Ricardo é fillo de quen é, non? Da súa familia e do seu contexto. Entre os premios que recibe,
tamén me gustaría citalos, ten o Premio Tertuliano Herbella con esa publicación sobre o pai, sobre Gonzalo Gurriarán, ten o Premio da Crítica coa publicación Ciencia e Conciencia na Universidade de Santiago, e tamén ten o Premio Lois Peñanovo no ano 2015, sabedes que é un premio que se dá ás institucións ou ás persoas pola defensa do idioma galego. E a parte das investigacións que realiza na universidade, tamén quero citar que as realiza coa Fundación de Marzo, que tamén é importante que se diga. E sin máis, damoslle a palabra para que nos fale de Florencio. Vale? Muchísimas gracias por estar. Gracias Pilar pola garimosa presentación e os recordatorios que se fai unha bola na gorxa. Eu coñecín a Florencio a distancia, estaba no exilio, polas cartas que lía meu pai, que era colega del naquel tempo. Incluso algún premio que recibiu colleu no Florencio unha frustrada preparación de oposicións a registros ou a notarías en Madrid. Meu pai estaba en Estrasburgo. Pero eu coñecín a Florencio lendo as cartas que mandaba, leías a un auditorio coral que éramos os irmáns, e sabíamos que Florencio tivera que marchar despois da guerra. Foi víctima da educación do silencio, e a educación do silencio non se decía o porqué. Tivo que marchar despois da guerra, e despois foronse fun recibindo información cando era un pouco máis mozote, e souben as circunstancias en que foi. Porque, Florencio é un personaxe moi curioso, é unha persoa que viviu 14 anos en Valdeorras, e viviu 14 anos en Valdeorras porque seu pai, que era técnico agrícola, pois marchou a onde os fillos podían estudar, é dicir, a formación dos fillos. Entón, sendo funcionario de agricultura, estivo primeiro en Ourense, despois pasou a Palencia, despois pasou a Valladolid, en Palencia fixo parte do bacherato, en Valladolid a carreira de Dereito, e logo veu no ano 28 a Valdeorras, é dicir, marchar aos 6 anos a Ourense, e no 28 e ata o 36 estivo 8 anos máis, ou seña, 14 anos. Esos valíronlle para facerse galeguista a distancia en Palencia e en Valladolid, e poeta en galego, sin estar en Galicia, nos primeiros textos que foi de pequeno tuneando, despois logo volvendo á biblioteca familiar, onde pois os Curros, Rosalía, Cabanillas incluso e tal, pois eran libros, porque era unha familia de propiedades agrarias de tipo medio, por parte dos Delgado había unha tradición de agrimensores, tasacións, medicións, etcétera, e pola parte dos Gurriarán eran ferróns vascos que viñeron no século aproximadamente XV, e viñeron como ferróns ás ferrerías do río Leira e as que había por Valdeorras, probablemente fuxindo da Inquisición, porque a chancelería estaba en Valladolid e entón era o sitio que máis distancia había para facer expediente aos xudeos naquel tempo. Pero, dito isto, eu coñecín a Florencio a distancia, como el se fixo a distancia tamén, e Florencio, a primeira visita, estivo 3 veces chorou. Era un home moi sensible, e eu recordo cando foi meu pai no ano 68, eu tiña 15 anos, e fomos a esperalo á estación de Valdeorras, e eu quería saber se existía Florencio ou se era un poema do meu pai que nos cantaba, pero realmente aquelo contrasteino, e chegando aquel mes e medio que viña a despedirse dos seus, máis ou menos, pois Florencio entrando en Córgomo, que é onde naceu Florencio, que é un pobo moi curioso, é un pobo que atractivo e que engancha. De feito, Florencio naquela estancia
quiso convencer aos seus para que viñesen vivir de novo aquí a Valdeorras. E, bueno, se lle volveron atrás a muller a primeira e os fillos que coño vamos pintar a cor como de Valdeorras, non? Se fose Coruña ou Vigo, pois ainda menos mal. E non quixeron vir daquela. Pero naquela sí chorou, pero tamén chorou en Vigo. Florencio era católico, pero non era un católico ortodoxo, era un home bastante aberto, e non só é aberto, senón que Florencio, ao chegar a Vigo, na primeira visita que foi a ver os seus amigos de Vigo, levaron a unha misa que foi en galego, a misa que deu, axúdame Camilo, o padre Seixas, non? Creo que era o padre Seixas, sí, gracias. O padre Seixas fixo unha epístola en galego, soltou unhas verbas en galego moi curiosas, e tan pronto acaba ali chorando a él, deulle unha aperta forte, e o que fixo foi decirlle: isto é o que eu soñei na miña vida e estive soñando todas as noites, e aquí agora chego a Vigo e vexo isto. Tamén chorou no Greco cando as súas sobriñas en Madrid, cando chegou, levounas, que levaron a ver o enterro do conde Orgaz, e tamén chorou por isto. É un home dunha sensibilidade extrema, é un home sinxelo, é un home pois moi tolerante, e é un home profundamente honesto e coherente. É dicir, el levou consigo o exilio, fixo uns itinerarios tremendos que vou contar por riba, pero tivo 20 asentamentos diferentes, fuxindo de Valdeorras, pasando por Valladolid, Ponferrada, Zamora, onde tiña un irmán. Incluso logo un familiar axudoulle a pasar por Tourén a Portugal, estivo un tempo en Tourén, despois pasou ao Porto porque recomendaron que se diluíse un pouco onde había máis xente, logo foi de polizón nun barco a Burdeos, e en Burdeos estivo logo en París, de París pasou a Barcelona, e de Barcelona de novo, unha vez enrolado no exército, desenvolveu intervencións ou obxectivos de inteligencia dentro do que era o servizo de inteligencia periférico, e logo tivo que mudar o seu cometido por preparar a evacuación en coordinación e como home de confianza das sociedades da emigración en América, tanto en América do Norte, as sociedades hispano-confederadas, como son a Federación de Sociedades Agrarias de Bos Aires. Eses dous organismos, onde estaba arriba, onde estaba en Nova York, estaba xa Castelao, Soto, Osorio Tafal, algúns políticos significados, e no sur Rodolfo Prada era o coordinador xeral, e con un enviado aquí que era un estudante de medicina, Ramón Mosteiro, que foi encargado de facer listaxes e de traer o diñeiro da lá. E Florencio era un dos personaxes máis importantes, tamén estaba Ernesto Guerra da Cala aí, Ramón de Valenzuela, como veremos logo cando pase as fotos estas que teño, que é da primeira bebedeira de ensoños da exposición que se vai inaugurar, pois hubo unha primeira moito máis cutre, con perdón, e máis familiar, como é esta que fixera con estas manitas. Pois, bueno, este itinerario en barco, marcharon ao Ipanema, chegaron a Veracruz o 7 de xullo do 39, perdón, e dali foron enseguida a capital, estuvo pois refacendo a vida de novo, pero naquel tempo de chegada pois había organismos que naquel momento funcionaban, digamos, da servicio de acollida aos traiaxere e a Jare,
Pero naquel momento debeu ser moi duro a chegada da pérdida da guerra civil alá, pero bueno, era un home tirado para diante, alegre, optimista, e refixo a súa vida. Nunca exerceu a abogacía alá, si exerceu en Valdeorras durante un tempo, e foi onde empezou, ora imos para atrás de novo, e foi onde empezou a creación literaria. Primeiramente, a primeira Irmandade valdeorresa a constituíron máis ben un núcleo de amigos, digamos, de interese identitario, de interese da lingua, da conservación da lingua e da nosa cultura. Entón, aí, unha vez posta a andar a Irmandade valdeorresa, pois tamén había un xuiz que axudaba e que era crítico cos seus poemas, sobre todo porque asinaba Corgomófilo con K, e entón eso non lle gustaba moito o que logo foi don Sebastián Martínez Risco, que estaba de xuiz de primeira estancia no Barco Valdeorras entre 28 e 31, e coincidiu con el despois, carteáronse e incluso estiveron xuntos na Coruña a primeira vez que veu, con motivo da homenaxe a Virginia Pereira, a muller de Castelao, que chegaban do exilio. Pois ben, en Valdeorras empezou a escribir poemiñas e poemoides que decía sobre todo da fala, é dicir, tiña uns poemas. O primeiro poema que escribiu sobre o ano 31, primeiramente en Heraldo de Galicia, e logo tamén en A Nosa Terra, escribiu moitos, a primeira parte dos poemas dedicados a Valdeorras, e escribiu nestes dous xornais en algún máis da emigración. Un dos primeiros shocks que recibiu Florencio en Córgomo foi en canto a fala. En canto a fala, na súa casa, na súa familia, falaba en galego, na rúa xogaba en galego, e cando chegou as primeiras letras, aprender as primeiras letras foi un shock moi grande aprendelas en castelán. Aquelo modificoulle moito as neuronas e aquelo non o entendía. Logo, xa cando marchou a Palencia, xa sentiuse raro, e unha vez que un afiador deulle un número do boletín das Irmandades da Fala, aquelo xa foi a revelación. Xa soupo daquela, decía nunha entrevista de unha historiadora catalano-mexicana, Dolores Pla, decía que se sentía como marciano, pero unha vez que encontrou, que lle chegou a súas mans esa revista tal, sabía que eran máis de un os que estaban polo labor de reivindicar estas cousas. E xa, de seguida, unha vez que remata a carreira, marcha para Valdeorras e compaxina o traballar en un bufete de abogados do Barco de Valdeorras, e o compaxina coa creación de poemas e ca activación da Irmandade Galeguista. Estes primeiros pasos poéticos tiveron certo eco na xente letrada, por decirlo de algún xeito, e enseguida animaron, enseguida estreitou azos de amizade con don Ramón Otero Pedrallo e con núcleo do Partido Republicano Nacionalista Ourensán. Aí xa, unha vez que se constitúe o Partido Galeguista en 1931, pois xa a actividade celébrase o ano 30 xa tamén o Día de Galiza ali en Valdeorras, e vai medrando pouco a pouco. Incluso, pois, nesta entrevista que citei, chega a decir Florencio que a Irmandade Galeguista Valdeorresa chega a ter 80 ou 90 unidades, que é un número bastante significativo naquela época. Asisten aos congresos do Partido Galeguista e as asambleas que teñen anuais, e incluso en algúns momentos, como son os de outubro de
unha vez que se perde, digamos, o bienio, o primeiro bienio azaño socialista e entra a dereita, o que sucede a folga xeral que houbo e os sucesos de Asturias, acompañan a Castelao solidariamente e a Alexandre Bóveda en tren cando os expulsan cara a desenvolver o seu traballo polo sur de España, non? E logo incluso, por citar algún elemento de compromiso, chegan a recoller sinaturas contra a pena de morte naquel momento en que había moito problema no ámbito carcelario e incluso pois no tema das penas de morte naquel momento, pois xogaron un papel bastante importante de compromiso sobre todo. Chega o 36 e, bueno, dalle, como dice el, dalle seu as canelas, xoguei, perdín, calar, pero non baixar a cabeza. Florencio, pois, comeza este itinerario que antes citei. Pero antes vou pasar e vou situar a Córgomo, porque é unha aldeiña que é moi difícil, é dicir, é unha aldea que está situada nunha terraza do Cuaternario producido polas erosións do sil de pedra de conglomerado aluvial, cheo de toponimia ligada á extracción de ouro dos romanos que desde o século II a.C., ou dous despois, andiveron por ali levando ouro para Roma, non? Balsadal, Bañal, Forna, Fornalla, incluso Córgomo tamén ten unha raíz ligada ao que significa un trasvase de auga. Balsadal, de balsa de auga, Covallón, etc. Ben, moi poucos habitantes, naquel momento, no momento álxido de Córgomo, podían ser aproximadamente uns 60-70 veciños, e, bueno, era unha familia bastada que, bueno, que puderon acudir, como antes dixen, a formación, incluso universitaria, no caso de tal, e, de algún xeito, isto non vai, si vai, eran paseantes, ese o meu pai citado, é Florencio, bañándose nun cachón de un rigueiro de por ali, da zona de Córgomo, esa é a boca ribeira do Leira. Florencio era moi aficionado á música, é dicir, eu diría que das súas pezas, dos seus poemas, polo menos 8, é dicir, son veracruzano, rumba, tango, alalá, ten moitísimas pezas. Era un cantor, gustaballe moito todos os paradigmas musicais de Oriente e Occidente, e incluso, pois mira, un antecedente da Orquesta Valdeorras con Florencio aí. Ese é Florencio. Este é un primeiro poema feito está datado no 23, é dicir, que tiña 19 anos, que lle dá moito valor os sabedores de literatura antiga, ao xeito dos vellos bates ao rei señor. Florencio sabía os nomes dos paxaros, os nomes das plantas, os nomes das flores, o nome das árboles. É dicir, Valdeorras estaba controlada perfectamente. De feito, despois dos 3 primeiros anos de fustigar contra os caciques, de fustigar contra o castrapeo, de fustigar cos que non falaban galego e querían ascender socialmente polo uso de outras linguas aláteres, etc., en Bebedeira soltouse e meteu a Valdeorras dentro de Bebedeira, un libro moi curioso de nós, con unha portada moi postmodernista de Castro Arines,
triunfou con bastante boa crítica, pois tanto de Carballo Calero como de Antón Vilar Ponte, de Ramos, que era galeguista de Ourense, e máis xente. Estoume esperando. Esa é a casa onde viviu Florencio, a que vichedes antes na primeira lámina, unha portada así tal de pedra de conglomerado aluvial, era onde naceu. E aquí, pois, bueno, celebracións varias. Este é o primeiro poema, Carnaval, Heraldo de Galicia. Eso era o Casino Liberal do Barco, e aquí ao lado do despacho onde traballaba. Esta é unha carta de Otero Pedrallo do ano 31, cando estaba diputado, que coincidiu el cando marchou no 32 a preparar esas oposicións. Iba ao Congreso dos Diputados non só a escoitar a don Ramón Otero Pedrallo, sino tamén iba a escoitar, que lle gustaba moito, don Basilio Álvarez. Bueno, chega o 36, despois de fuxir e de facer o itinerario que vos fun comentando, incluso determinados momentos, cando chega a Barcelona, que chegou a principios do 30, puxo a principios do 38, perdón, puxo a súa pluma a laborar e a denigrar tanto o causante do golpe do Estado, Franco, que lle fixo dous poemas que son inigualables en canto a francofobia, e contra as barbaridades que estaban a cometer, sobre todo na retagarda, en canto a xente, é dicir, moitos compañeiros da Irmandade Galeguista, algún, mataron nas punetas. E aí temos, cando iba a visitar aos que estaban na batalla do Ebro e animarles un pouco a gorxa para cantar e para bailar, pois aí está Florencio, está Listre, está Santiago Álvarez, está Ramón de Valenzuela, e estaba nun dos batallóns onde se meteu no exército Florencio. Primeiramente foi en armamento e despois foi neste servizo de información periférico, que é curioso. Estaba destinado, el marchou a Francia primeiramente con un labor que era os que estaban pasando as negras loitando no monte en Galicia, ir a buscalos a Portugal cos mariñeiros que o levaran a él desde Porto para sacalos con militares, logo metelos en Portugal e logo metelos en Cataluña, non? Isto foi o declinar da guerra, foi o que foi determinando outro tipo de accións, como pode ser o de preparar o exilio, que foi unha persona que dentro das accións solidarias destaca moito esa solidaridade, non? Probablemente estivemos nun momento bélico como do golpe de Estado daquel, hoxe en día, e, bueno, vemos como funciona a xente no sentido da solidaridade dos nenos. Non foi así na Guerra Civil. O único país que validou a legalidade da República e a recoñeceu foi Lázaro Cárdenas en México durante tempo. E non só eso, sino que, ao pesar de que por aí prolifera bastante a literatura dos intelectuais que foron un peso importante no exilio acollido en México, pois foron tamén carpinteiros, técnicos, albanéis, e incluso xente do agro, é dicir, que abriu as portas de todo Lázaro Cárdenas para facer ese acubillo aos que fuxían do golpe de Estado e así podría titulado de outro xeito o labor das potencias occidentais. Decía que en Nova Galicia empezou incluso tamén a
a xente como actuaba a rexeitar os que tiñan doble moral, que iban a misa de 12 pero sacaban a pistola e mataban a xente. Aí Florencio e tal, pero paralelamente ou xustapostamente é curioso que un diario como el Compostelano sacasen, pois creo que ata 18, 19 poemas de bebedeira de Florencio, que estaba en busca de captura naquele momento, porque era un home significado, era un home que participou nas eleccións do 36, é un home que estivo no 1 de maio en Valdeorras nas manifestacións, e que preparou o plebiscito de votación do estatuto despois. Era un home moi significado, por eso colleu vía para largarse, porque perigaba a vida en aquel sitio. E no Compostelán chegaron hasta 19, algúns incluso en primeira página. Aí temos o Ipanema, o barco Ipanema onde viaxou Florencio, entre outros moitos galegos, que ali na cuberta están significados. Florencio está aí no medio xusto. Estes son uns telegramas asinados por Ramón Mosteiro, solicitando a ver que sacasen a xente dos campos de concentración, que lle daban cartas, etc. tal, dirixidos a Florencio en París, cando se asentou en París en febreiro do 39, non? Isto é unha avería nas Martinicas do Ipanema. Estiveron ali uns días para reparar a avería, e Florencio ilustrouse no cante e no baile das Martinicas, que logo se producía con bastante frecuencia. Pero igual lle daba un fado e un tango que calquera cousa no ámbito musical. Eso xa en México. Entón vou falar agora un pouco do labor de Florencio en México, na emigración, o labor político, o labor cultural. Florencio en México, nada máis chegar, puxeron en marcha a Hermandade Galeguista de México. Despois levaron unha das cousas máis interesantes que fixo o exilio galego en México foi o unitarismo que empregaron para realizar actividades tanto culturais como sociopolíticas, non? Con fin militante, vamos a decirlo así. Hubo unha alianza pouco coñecida, a Alianza Nacional Galega, que funcionou do 42 ao 47, e aí había pois todo tipo de ideoloxía política, desde republicanos de corte medio, ideolóxicamente falando, socialistas, comunistas, galeguistas, incluso moita xente independente, non? Puxeron en marcha primeiramente esa alianza, e paralelamente Saudade, un grupo Saudade que editou primeiramente na primeira xeira 5 revistas, nos que no labor editorial estaba metido Florencio, estaba metido Cabanillas, que vemos aí arriba, o fillo de Ramón Cabanillas, Enrique, este era Álvarez, e Ramiro Isla Couto, é dicir, notables da edición. Saudade foi un punto moi importante de aglutinar forzas, da mesma forma que o foi, este xa exclusivo do Partido Galeguista, o Cancioneiro de Loita Galega. O Cancioneiro de Loita Galega é un libro moi importante, tanto historiográficamente como bibliográficamente, é dicir, é unha declaración de principios con plumas moi importantes. Aí os dous Cabanillas están aí Rogelio Rodríguez de Bretaña, está aí baixo algúns, porque ainda había certo temor a represalias familiares polos apelidos, en Galicia, dos gañadores. E Florencio utilizou un pseudónimo, Nadel, que significa agulla en alemán, porque era punzante, é dicir, aí reproduciu, é dicir, fíxolle
unha homenaxe a Alexandre Bóveda con 2 poemas e sobre todo fíxolle tamén unha homenaxe a Antón Arias Clavel, que foi un dos guerrilleiros máis coñecidos de ali, e a un abogado un abogado don Segundo García Núñez, que era de Portela, o pobo frente a Córdomo, que mataron despois de collelo a Guardia Civil no cárcere logo de 2 anos, un xuicio de guerra, xunto ao alcalde do Barco, por poñer un exemplo. E fíxolle poemas Florencio, e tivo moita, moi boa acollida en México. Chegou algún exemplar aquí, de feito, Alonso Montero estivo buscando este libro para reeditarlo con Isaac Díaz Pardo e atopou no ano 96 e fixeron unha reedición e é un libro que, xa digo, moi importante para o exilio. Co tempo houve un baixón moi grande, porque se non desfixeron as maletas ata o 45, unha vez que desfixeron as maletas, porque xa o de vir para aquí se puxera moi negro, o que si, Florencio dedicouse a 2 facianas novas do seu crear poético. Un deles foi as traduccións de poemas de poetas consagrados, no seu caso de franceses, nun concurso que sacaron en Bos Aires a Federación de Sociedades de Migración Galega en Bos Aires, e este poemario con Luis Tobío e con Plácido Rodríguez Castro foi editado 2 ou 3 anos máis tarde, pero paralelamente tamén fixo outras traducións, fixo algo de Whitman, o Capitán, meu Capitán, fixo algúns poetas máis franceses, o Cimetière Marin e Bateau Ivre tamén fixo esas traduccións de poemas galegos. E logo outra faciana é poñer en comunicación ou un diálogo o galego co náhuatl, que é a lingua que tiñan os vellos antigos mexicanos, que prácticamente había 2 ou 3 historiadores incluso especialistas en lingua que quixeron afondar nesta lingua totalmente esnaquizada desde o 17 aproximadamente. Pero incluso fixo tamén un deles, Horacio Quiñones, fixo Florencio unha que se chama Poesía Náhuatl, que fixo tamén unha traducción deste Horacio Quiñones, que non está editada en castelán, da mesma forma que este Horacio Quiñones foi Premio Nacional de Literatura, e houve outro, Salvador Novo, que tamén fixo unha traducción. Salvador Novo era un poeta que, defendeu os dereitos dos homosexuais xa nos anos 60, e era fillo de galegos, e fixo eu creo que ese artigo que fixo de Salvador Novo era para vieiros, e tivo unha época Florencio, isto ven a continuación, Florencio dentro do que é unha das grandes asociacións que fixo México foi o Padroado da Cultura Galega en México, non? De aí é de onde sale a revista Vieiros. Vieiros foi dirixida por Florencio durante os 2 primeiros números, só tivo 4 números, pero é unha das revistas máis interesantes, tanto cualitativamente como cuantitativamente, do exilio mexicano e do exilio en xeral. Está moi ben valorada pola xente especialista. Estivo 2 números e de feito outra das cousas que tivo, que tendeu pontes co interior, carteouse desde 1948 aproximadamente con don Paco del Riego,
e era o seu contacto, un para saber de li e outro para tal, eran correspondentes os dous. Eu creo que iso ten que ver tamén con ese achegamento de Florencio a Galaxia, porque o segundo libro del sale editado en Galaxia, Galicia Infinda, que sale no ano 63, e un dos problemas que tivera con Soto, que era un comunista rabudo, bastante rabudo, e enfrentáronse porque el viu a caído celebrar o centenario das letras galegas, que valga a paradoxa que no ano 22 do século seguinte pois premiado distinguido co tema das letras moi acaidamente xunto ao exilio mexicano, como dixen. Teñen aí unha disputa que claro, un tempo, decía a súa muller nunha entrevista que lle fixen en 1998 aproximadamente, que nunca falou e nunca escoitou a Florencio falar mal de ninguén, decía a muller, non? O que tiña de certo ou non, eso o sabrá ela sobre todo, pero efectivamente non restralou moito aquelas desavinzas que tuveran naquel tempo, pero eu creo que eran polas letras galegas, eran tamén porque os comunistas naquel momento, sobre todo en Bos Aires, fundamentalmente, estaban tratando de facer entrismo nas sociedades galegas de Bos Aires e a él deronlle unha representación na Xunta de Galicia, non? E logo, naquel momento, el non quixo aceptar ese cargo se non eran as irmandades as que o refrendaban e de alguna forma o validaban, non? Porque, vamos, non dixe nada do ano 45, pero Florencio, no aspecto político, nas Cortes de México de 1945, cando o requisito que faltaba, que era a aprobación do propio Parlamento español, que residía en México, nas Cortes de México foron utilizadas para facer esa sesión parlamentaria que desde as Cortes de Montserrat non se volveran a xuntar. Faltaba ese requisito e logo, como paso previo, representou o Partido Galeguista na, digamos, agrupación de novo ou actividade de novo de Galeusca, e firmou polo Partido Galeguista. Aquela estuveron en México todos, creo que antes ouvimos aí, non sei se está aquí diante, non, está despois, este é o cancioneiro de loita galega, a Irmandade Galeguista montada, que o saudade, o que xa falei, bueno, esa é a reunión do ano 45, onde está Rodolfo Prada, onde está Elisio Rodríguez, onde está o propio Florencio e outros galeguistas, a maiores Cabanillas tamén está ali. Casouse no ano 45 e ese poema logo vai traer unha serie de problemas Ranairan Solen para editalo nun folletiño, o soño do vieiro, que el, cando veo aquí, veo esas 3 veces que dixen antes, a última vez que veo, pois recibiu o ser nomeado membro correspondente da Academia no ano 81, leeu nas festas do Cristo do Barco, leo pregón, e tamén tivo algún recoñecemento máis de homenaxe de galeguistas e tal, porque el veu aquí, a primeira vez veu simplemente despedirse dos seus familiares mortos e tal, pero tamén veu na segunda vez, no ano 76, que quería montar o Partido Galeguista de novo, e que si non quería traidores, ni quería tal, pero estaban lle chamando un pouco, digamos, bueno, logo viu o que deu de sí o Partido Galeguista cando se presentou, que, bueno, que levou un desacogo grandísimo, incluso ali que quixeron montalo ali e trasladarlo aquí, bueno, unha cousa tremenda. E no ano 81. Bueno,
8:20, estamos chegando ao fin. Bueno, tivo 5 fillos, aí está a revista Vieiros, do Soto que falei, foi a revista Ponte, entre o interior e o exterior, e con un elenco de plumas impresionante, aí escribiu, pero todo o mundo, nos 4 números, os 59, 62, 65, 68, escribiu todo o mundo. Chega o Galicia en Finda, os gaiteiros de Montgomery, tamén traducida ao inglés e ao gaélico, a viceversa do que facía. Florencio, esta a primeira viaxe que antes citei, algunha visita máis que fixo despois na segunda visita de viaxe. Aí esta é a entrega de premios do ano 81, a entrega do diploma de correspondente, e esta foi a última estancia en Valdeorras, e eis esta é a vida de un poeta valdeorrés, republicano e galeguista. Moitas gracias. Bueno, eu creo que nos queda tempo, non? Quedanos tempo sobre todo para que vayamos organizando na cabeza toda esa viaxe que nos fixo Ricardo. Fixonos unha viaxe moi interesante, porque foi unha viaxe, por un lado, dende o punto de vista sentimental, non? Dende o punto de vista persoal, a min gustoume como empezou falando de chorou, non? E cando foi tal, chorou. Quero dicir que eso só te pode decir alguén que estaba ali, non o podo decir eu, non? E despois ese viaxe con flashback, ese ir e volver, e todo isto. Pero sobre todo a min o que me gusta, Ricardo, é que coloques eso, no? O de o poeta, o home de Valdeorras, o home comprometido antes, aquí, primeiro coas irmandades do Partido Galeguista, preparando o exilio, no? E despois ali, é dicir, ese traballo que el fai de creación, pero non só de creación, sino de dinamización de todo o que é a sociedade galega e o que é a intelectualidade ali montada, non? Dende o padroado, as revistas, os libros, todo eso, que eu creo que é moi interesante. A mí, nun momento determinado, recollín aquí uns datos que daba Freixanes dende a Real Academia Galega, non? E que decía que lle interesaba a dimensión como poeta e traballador da lingua que emprega o galego das terras de Valdeorras. Eu creo que iso tamén é moi interesante, sí, non? Porque sempre falamos do galego, pois das letras galegas, nunca ninguén viña dai desa esquina, e, por lo tanto, esa lingua tiñamola como perdida, non? Sí. E con el recuperámola. Pois mira, eu creo que foi un pouco visionario no seu momento, é dicir, hai cartas dos anos de principios dos 50 e que lle decía a don Paco del Riego, precisamente, que mentras non se dea un paso adiante, o galego vai a ter pouco futuro. Decía que o paso adiante é dicir, que non se centre todo na lingua literaria, que se pode falar de dereito, pódese falar de técnica, pódese falar de ciencia, pódese falar de arte, pódese falar de todo en galego. E logo, este discurso trasladaba tamén para recibir artigos para a revista Vieiros, e decía que veñan de economía, de tal. Como non se vai falar de economía en galego? Hai que falar de economía en galego, e de dereito administrativo, por que non? E logo había unha preocupación grande, el polas linguas, é dicir, era un home que viviu en Portugal, falaba o portugués perfectamente, de feito, decía tamén que había que achegarse ao portugués, porque era a referencia que nos quedaba para a pervivencia. E logo falaba francés, un pouquichiño de inglés, pero o galego, é dicir, unha das curiosidades que ten Florencio é que remoza moitísimos poemas e os traballa moitísimo. Eu, no primeiro libro que escribín no 99, collín o sacho de coller todas as versións, meter as versións con todas metidas para ver as diferencias que había de tal.
bueno, agradeceron moitos filólogos, non? E logo ver ese traballo de forma sí, e logo xa a cuestión esta de poñer en diálogo as toponimias de alá e as de acá e tal, aquilo era unha delicia ver que aquilo parecía un son veracruzano cando estabas vendo el paricutín, el cuchín, non sei que, non sei cuánto, aquilo era un diálogo constante Claro, porque é que a veces é un enriquecemento tremendo, non? É o mesmo que pasaba que fai el con náhuatl e que facía Avilés de Taramancos, por exemplo, traendo as palabras americanas, non? Ao galego. Pois igual, non? Sí, efectivamente. E despois tamén ese paso por diferentes estilos, non? Pola poesía que nun principio é semellante a Amado Carballo, pero que despois vai evolucionando hacia o compromiso, a unha poesía combativa, esa poesía... Sí, bueno, é que as facianas da poesía de Florencio, que empeza falando dos castiñeiros, os castiñeiros era a súa debilidade, incluso a cuestión cromática das estacións en Valdeorras, esos son dos dous temas que preferentes del, non? E que os trata. Bueno, é que eu, como non sei moito desto, pois o de xa, pero quero dicir, os que me gustan e os que non me gustan, non? E claro, pero poñerlle así isto de dionisíaco, animista, ou báquico, ou tal, eu non podo decantarme, pero sí os que me gustan e os que non. Agora, o viño é tamén unha cuestión preferente, é dicir, as variedades de uva, desde o María Ordoña, o Merenzao, que é a mesma, pero con distinto nome, e cousas que aprendes moito do tema do viño, tamén aprendes moito dos castiñeiros. Don Xesús Alonso Montero elexiu o Romanzo do Cabaleiro Ourizo como un dos 100 mellores poemas da lingua galega de toda a vida, por poñer un exemplo. E bueno, o tema de Valdeorras e o tema este naturalista, é dicir, chega ao fondo, e o Merlo e o Rei Señor están casi todo, e bueno... De aí que ti lle poñas ese título o libro, non? De poeta Valdeorrés, que o queira situar aí, pero tamén eso que falábamos de resistente democrático, non? Home, é dicir, é un home tremendamente democrático, e precisamente se marchou ali é porque a legalidade democrática foi alterada mediante un golpe de Estado. E esa coherencia e ese itinerario vital de compromiso para min é porque as familias veñen, os amigos arrímaste, e bueno, nesa xeira de rescatar un pouco o que non é a cultura oficial ou non era daquela, eu tiña aí unha serie de compromisos que empecé por Florencio no ano 98, e gracias aí os historiadores que me axudaron un pouco a tirar para diante, e fui facendo isto, e despois viñeron outros. E tamén me chama a atención porque tamén é algo especial, non? O feito de que fales como dun poeta hedonista, non? É dicir, alguén que canta, que baila, que o tes moi en conta todo o tempo, que ten que ver coa música, e que hasta coa orquesta Valdeorras. Hasta sacas a orquesta aí. É un poeta, era el, o antecedente próximo, pero era un poeta global. De feito, enseguida deronse conta profesores de galego que era musiqueiro e que a súa poesía levaba música, e esa música van sair polo menos 2 ou 3 traballos con chavales de música de Florencio. O poeta que canta e baila, hai un deles que se chama o poeta que canta e baila, e era bailarín, era cantaor, e ten algún poema referido a eso tamén. Bueno, moitas gracias, e disculpade que eu entrara a falar e a preguntar eu directamente. Estivo moi ben, porque eu non quixen pasarme de tempo. Bueno, pero eu aproveitei eses minutos que te deixaste, pero porque eran minutos da mesa, por decirlo así, non? Pero ahora a palabra é vosa, así que, por favor, todos os que queirades opinar ou intervir, preguntar, pues agradecemos volo. Por que non está reeditado o teu libro, que é básico e fundamental para coñecer a obra e a figura de Salgado Gurrerán? Porque en este ano tiña que estar reeditado e é prácticamente imposible de atoparlo. A min costoume moitísimo atoparlo para lerlo. Vamos a ver, o libro
o inicial, tivo dúas edicións e logo pechou Edicións do Castro. Eu pechei, editei con Isaac Díaz Pardo. Pero este ano está editado por Galaxia, o meu libro. Está editado. O que pasa que hai unha remodelación das novas edicións, é dicir, as notas a pé de páxina que antes eran, facilitaban a lectura, están colgadas ao final de capítulo. O que é o índice onomástico está colgada na páxina da editorial. Os apéndices están colgados na páxina da editorial. Entón é un libro para min, e xa fixen a crítica un pouco coxo. Se mantén o texto, mantense o texto, e está nas librerías. O meu libro reeditado. O que pasa que, como se fixeron bastantes sínteses do meu libro, e saliron, creo que 12 ou 14 libros, pero está o libro, está o libro co mismo título e co mismo autor. Ricardo, algo que quieras contarnos a maiores? Eu contaría, porque, bueno, aquí quedarían páxinas por ver, pero, bueno, eu creo aquel episodio que antes contei un pouco, non, que Florencio tivo un problema moi gordo para editar o último libro que el quería que se editasen os seus poemas, coa Casa Real. Coa Casa Real, porque, bueno, Ranai Absolen é un poema antimonárquico, claramente, tiveron que remozalo un pouco e finalmente lle deron vía libre. Incluso un dos que máis empuxou por Florencio foi Pepe Galloso, que era militar do Corpo Xurídico Militar, pero fora da Irmandade Galeguista Valllorresa no seu tempo, e tiveron aí unhas liortas de que se iba isto, que se iba outro, tal, e ao final saleu o último libro un ano antes de morrer, pero, bueno, é un libriño de poemas moi cativeiro, tanto de edición como de reducir moitísimo. Non sei a que se debeu as cuestións, porque tiña como decía, un fato de poemas ainda sin publicar que os pudo ter publicado. Non sei a razón. O que sí é certo que quixo facer valer, é dicir, que non o confundisen, que é un dos problemas que pode haber en estas letras galegas, é que se transforme ou que transmute en ser poema do viño e da beleza de Valdeorras, que o é, pero tamén é máis cousas. É dicir, é un home con unha coherencia de itinerario vital, como dicen, de 3 pares de narices, e que representa aquela xente de que no ano 39 marchou a América, e que América ou a Francia, que se quedou en Francia, e todo aquelo o leva dentro Florencio, xa digo, o itinerario que tivo para chegar a onde chegou foi moi arduo e nunca tivo rencores de ningún tipo. Iso é curioso, pero, bueno, sabemos de moita xente que non tivo rencores e que viviu en silencio, que tuvo que vivir aquí, pero o que viviu ali xa vimos o que fixo. Sí, está claro. E aí está a cousa. No, eso é importante tamén dicilo, non? O de que non se reconvirta para unha esquina determinado, porque é moi poliédrico. É moi poliédrico, e a administración tamén, claro, se pode blanquear, blanquea, e vamos, que ten todo que ver. Eu creo que foi moi acaído que a Real Academia Galega xuntase exilio mexicano, exilio español, dos que foron da Capalá, e, bueno, e que Florencio, pues, bueno, ten un valor engadido de ser poeta tamén. Sí. No, e ademais é iso,
que cando se recoñece, tal como decíamos antes, non recoñecese unha zona determinada, un galego determinado, pero tamén se recoñece unha trayectoria que é tamén a trayectoria de todos os exiliados que están justamente en México, non? Donde, polo que ti decías do presidente que naquel momento había, pois permitiu que fora moita máis xente, non? Eu non sei se algunha vez vos pasou, pero eu confeso isto así, daquela maneira, non? Pero eu cando viaxaba por Latinoamérica moitas veces encontrábame con aquelo de la madre patria, sí? E aquela distancia e tal. Sin embargo, cando cheguei a México, a xente recibíache moi ben, porque te recibía recordando os exiliados, non? Sí, sí, sí. Era o sitio, e non era o único sitio, porque cando ti averiguabas, vías que estiveran exiliados españoles facendo unha labor impresionante, como médicos e como investigadores e todo o que fora, non? En diferentes lugares. Sin embargo, donde che recibían acordándose deles era en México sempre, porque seguramente era onde había máis, non? A cidade onde tiña máis rectores enterrados España. Justo. Máis que en Madrid. Pois sí, moitísimas gracias, Ricardo, de verdad, moitas gracias por estar con nós e acompañarnos con neste percorrido con este home, non?